Tuvo dúas contras de tipo visitante, e nunha delas, moito mérito, non? Tapaches aí o primeiro pau, diría que media portería. Bueno, sí, a ver, son dúas contras que o equipo rival sabíamos o potencial do que tiñan, sobre todo eran as contras e o xogo aéreo. E bueno, chegaron dúas veces, meteron un gol, eu non sei se querendo ou sin querer, que pegou na cepa do pau, e bueno, un bo gol, a última tapeina, e bueno, é fútbol. É fútbol, como acaba de decir o míster, un partido que se pude decantar para calquera lado, quizáis ata o minuto, diría, 50, 55, hasta ese revisión dese penalti que pedíades, pois máis ocasións vosas, pero a partir de aí, como tamén acaba de decir o míster, parece que a base de intensidade, de gañar disputas, o Barakaldo se foi metendo no partido e se puso por diante. Sí, bueno, a ver, eu creo que o partido foi moi bo, tivemos moitísimas ocasións na primeira parte, o fútbol, se non as consegues meter, pois obviamente penaliza. Bueno, a partir da entrada do VAR, pudemos baixar un pouco. Eu creo que sí, bueno, un pouco, pero non sei, non creo que fora por demérito noso, creo que foi por mérito do equipo rival, que tamén xoga as súas armas, tamén intentou colgar balóns, fixeron cambios creo que fixeron tres cambios seguidos, e bueno, xente de refresco, conseguiron porse por diante, e bueno, ao final conseguimos empatalo, e bueno, contentos. De valor este punto, non? Home, eu creo que sí, despois de como se puxo o partido, cando te pos por debaixo no marcador é moi complicado conseguir meter gol nesta liga, que eu creo que esta liga é competitiva moitísimo. E bueno, ao final consigues empatalo e estuvemos hasta o último minuto, hasta o último segundo para poder levalo nós, e bueno, eles tamén, pero bueno, eu creo que despois de como se puxo o partido, xa che digo, creo que é un bo punto que hai que valorar, e cada punto nesta liga débese valorar. No sé qué opinión tiene dentro del campo de las revisiones de VAR, de que los partidos duren 105 minutos, 110, que se pare el juego 4 o 5 minutos, eso, ¿cómo lo vivís vosotros? Bueno, a ver, yo no lo vivo muy. A mí creo que es una ayuda, pero que se puede ir mejorando. Entonces yo creo que está un poco en un periodo de prueba, al final vas a campos, ves unas imágenes, en otros ves otras, yo creo que es una ayuda, pero que hay que ir mejorando poco a poco y día a día. Y lo de los tiempos condiciona también físicamente a los equipos, ¿no? Porque no es lo mismo 90, 92 que Hombre, sí, a ver, el otro día, que cuando fue en casa, que miré para el marcador, marcaba minuto 80 y me dijo un compañero: "Quedan 20 minutos, queda un mundo". Y yo: "¿Cómo 20?". Y ahí fue cuando me di cuenta. Sí que condiciona un poco porque parece que ya estás en el final y el final queda más partido. Entonces, bueno, condiciona un poco, pero también tienes más, entre comillas, tiempo para poder conseguir la victoria. Y por otra parte, decía el técnico del Barakaldo, Manuel, destacaba la labor de David Ferreiro y la de Diego García, la incidencia que tenías en el juego del equipo, con los golpeos en largo, con el juego de pies que manejas, con. A ver, a David Ferreiro no lo vamos a descubrir ahora, obviamente. Para mí sigue siendo diferencial y uno de los mejores jugadores de la liga, por no decir el mejor. Y tenemos la gran suerte de tenerlo en nuestro equipo. Obviamente, yo si tengo a David Ferreiro, se la voy a pasar a David Ferreiro. Entre comillas, entendemos. Me parece un jugador espectacular y yo, pues, mis labores. Destaco en el juego de pies, destaco en a lo mejor ayudar al equipo, en embotellar al equipo rival y bueno, yo me lo paso bien, me divierto y me gusta hacerlo. Hola, Diego, boas tardes. Eu quería che preguntar un pouco por como ves o plantel, xa van seis xornadas de Liga, e ides vos ensamblando un poquinho a pouco, e sobre todo coñecéndoos, porque ao final sodes moita xente distinta, pero ti como capitán, como un dos veteranos do equipo, como vas vendo esa evolución do que é o comportamento do plantel e a súa conxunción? Boas tardes. Bueno, creo que temos un bo plantel, que creo que dende a primeira xornada hasta ahora melloramos no xogo, vaise vendo, a ver, ao principio igual cóstanos meter algún gol, pero bueno, como dixen antes, é fútbol, eu creo que estamos crecendo día a día, semana tras semana, dende o primeiro día de pretemporada a día de hoxe creo que houbo un cambio abismal, e bueno, eu creo que temos un moi bo plantel e confío totalmente en todos, en cada un dos xogadores e cuerpo técnico. Continúo che preguntando un pouco incidindo nesa segunda parte, evidentemente tiñades un moi bo rival enfrente que xa o coñecíades do ano pasado con Dos, para mí, mellores adestradores da categoría. Que crees que lle faltou ao equipo nesa segunda parte, sobre todo vendo o equipo como estuvo na primeira? Me parece como que se decaera un pouquiño, sobre todo físicamente. Bueno, como dixen antes, eu creo que non foi por demérito noso, creo que foi por mérito do rival, que ao final tamén xoga. E como se di, creo que no nun partido de fútbol hai diferentes tipos de partido, entón, bueno, ao final tes 20 minutos mellores, 20 peores, o rival mellora, tú parece que empeoras, pero bueno, creo que o gol foi por un despiste, que se non temos ese despiste, pois eu creo que o partido iba a seguir igual sen crearnos moitas ocasións. Entón, bueno, creo que o equipo xogou un bo partido e, obviamente, tes mini partidos que en este caso baixamos un pouco e hubo ese erro que ao final é o que leva o fútbol. Meter un gol é un erro do rival ou un acerto grande do rival. Entón, bueno, eu creo que pouco a pouco.